María Teresa, presidenta de Albor. Espero que non sexa a última vez por parte da Sociedade Cultural Albor, que sepades que sempre vades ter unha porta aberta nesta casa para reunións tan bonitas como esta.
Moitas gracias á xente de arredor, moitas gracias á Grasa, vale? E simplemente, pois, desearvos que disfrutedes desta tarde, que disfrutedes desta reunión e de todo o que vai vir a continuación agora. As cousas fixéronse con todo o cariño do mundo, simplemente esperamos que pasedes ben, que vos guste e que vos sintades como na vosa casa. Vale, simplemente eso. Moitas gracias a todos por estar ausente. De mais 4 países, 4 regiões. 2 países, Ucrânia e Cuba, um amigo da Extremadura e uma poeta das Astúrias. Portanto, é com imenso prazer que eu aqui estou. Muitos dos vossos rostos eu conheço-os porque eu sigo atentamente nós, a gente do redor. Eu também sou de nós, a gente do redor. Casa da Beira Alta e un agarimo grandioso. Recordo, entre outras cousas, ese, como se di? Almorzo en portugués pode ser iso, non? Almorzo. Almorzo. Pois estivemos esa sorte de compartir, de ser familia. E eu aseguro-vos que de verdad eu me sentí a miña familia. Ponso da Beira Alta, o noso embaixador en Porto. Obrigada. Teresa Mello, artista maravillosa. Bueno, meu un desado Armando, que está sempre aí, e a todos vos, pero tamén a Marina Sánchez. Marina Sánchez, Canal Cultura, que está traballando arreo, e que eu sei, cando a 1 da mañá ou as 2 da mañá, lle mando unha mensaxe, e ela me di, tranquilo, estou en eso, vouche mandar o vídeo agora. Sodes preciosos, gracias. E, por suposto, a todos e cada un de vos. E se me permitides, porque aquí hai moitos, pois vou a rematar pedindo un aplauso para o grupo de Nós, a Xente do Redor. Bueno, pois rematando xa este acto, estamos recollendo, queridos meus. Unha pena. María... Non achar con esta xente é unha pena. De verdade, estamos pasando maravillosamente. Claro que sí. Isto é un delito. Sí, é un delito. Temos que vernos moitas veces máis.
Bueno, como foi o acto? Decídemo vos así, sin paixón. Emocionante, grandioso, chego ao corazón. É o que podo decir. Sou pletórica e levo o corazón así de grande. Que maravillosa esta María. Pasámoslo fenomenal. Sí, sí. Pois eu teño que che decir a verdade, María. Tía. Eu sinto Ainda na que sexa alma... dura. No, teño que ser duro. Estes actos tiñan que durar unha semana. Sí. Un día non é unha muiñada. No. Unha semaniña inteira sí que xa parece algo. Pásamelo tamén con que me volve a decir alguén que a cultura é aburrida e recorda unha cousa, Marina. Sí. Estamos nominados. Non sei a que, pero desta vez sí que xa quedamos nominados definitivamente, vale? Vale. Que viva o Canal Cultura. Suscribirse todos. Marina Sánchez, Canal Cultura. O que lle dá conta de todo o que acontece, que non se dan conta, xente, pero aquí hai moita injundia, como dicen en castellano, E veredes algunha cousa que nos pensamos que nos saía. Eso mismo. Bueno, María, que estás contenta aquí, ¿no? Sí, sí, encantadísima. A ver cando me chamades outra vez. Abelino, parabéns, Parabéns. viva Andrómena Senlleira, porque a veces non falamos do importante, pero Andrómena Senlleira fixe un grandísimo traballo, unha grandísima labor, nesta coletánea 2024, vale? É Albor que É nos Albor. acolleu neste acto. É Albor. Así que é un pouco labura de todos. Todos puxemos algo, cando todos poñen algo, o que se consigue é maravilloso. Que viva a cultura. Que viva a cultura, amigos. Que viva. ¡Viva!